Aí. Imos agora a Combarro, onde onte pola tarde a presión veciñal logrou a desocupación nunha vivenda. Raquel Pérez está cunha das veciñas que se enfrontou a estes ocupas. O vivido onte aquí diante desta vivenda foron momentos de auténtica tensión que protagonizaron e que fixeron forza foron os veciños para sacar precisamente de aquí os ocupas que se instalaran o venres. Isabel, ti fuches unha desas veciñas? Sí, é unha das primeiras. A que primeiro suba esas escaleras fun eu. E son a máis bella de todos que hai por aquí. E non dubidaches en ningún momento? En ningún momento subir arriba e escaduñalas. Porque mira, teño as pernas operadas, as dúas, e non subo casi as escaleiras. Pero a Pero forza non me fixo... doeu nada. Subín para arriba, colleu os plantadas fora, vos arranco os pelos todos da cabeza. Unha situación ben complicada. Ben complicada. E unha delas xa botou a andar diante de min. E aí saliron, e aí xa podemos... Claro, aquí había un cento de veciños, máis ou menos. Máis dun cento. Ti crees que máis? Mais. Eu creo que máis dun Que cento. acudiron á chamada. Sí. A chamada que cando temos calquer problema, os veciños acudimos aos outros. Porque se nunca nos acude. Cando chega a Guardia Civil é tarde, mal e arrastro. Temos que axudarnos nós. Claro, isto foi realmente moi rápido, porque... Moi rápido, ademais, a unha hora que estás descansando, que estás na túa intimidade da casa. Eu, cando me chama esta veciña, Isa, ven hasta aquí. Que pasa? Ven aquí que nos queren que nos pasa isto. Eu xa fui a primeira que subín polas escaleiras para baixo e dixo, sales ou te arrastro a ti polos pelos para baixo. Conseguiron que saíran, intercedeu... Sí. Ao momento estaba isto, non te podes imaginar, desde aquel coche hasta lá, estaba todo así cheo de xente. Pero era unha cousa que era... Bueno, non sei por onde apareceu a xente. Orgullosa, entendo, pues, desa presión veciñal. Todo, quedamos todos... Non sei, porque non sei por onde apareceu a xente. Un chamaron aos outros e rapidamente cando é unha cousa para axudar, hai que axudar. Pois moitas grazas, Isabel, por contarnos esta testemunha. Non será a única que falaremos hoxe, precisamente nun anaquiño estaremos con máis veciños que nos dixeron exactamente como se viviu o día e a preocupación que teñen agora mesmo. Será ao longo do programa, no Quen anda aí. Grazas, Raquel, de contado escoitamos eses testemunhos en Combarro, pero agora imos falar con esa veciña de Muíños que hai 2 anos foi brutalmente atacada polos cans perigosos dos veciños. Imos falar con ela porque hoxe se celebrou o xuízo. Feliciana Romero, boa tarde. Buenas tardes. Quedaches